En marcha as obras de mellora no Miradoiro da Pedra da Arra en Ribeira para facelo máis accesible. A actuación está sendo executada por Sonense de Granitos SL. O Concello de Ribeira vende de informar que están en marcha as obras de mellora no Miradoiro da Pedra da Arra co fin de mellorar a accesibilidade deste privilexiado entorno. O proxeto foi elaborado por Carlos Seoane, mesmo arquiteto que se encargou en 2016 da remodelación do Miradoiro nunha actuación que foi o seto de múltiples recoñecementos, como os premios Coac, Faz ou Enor, ou a súa selección para as Bienais de Arquitectura de Venecia e Argentina, entre outros. Xunto ás sendas de acceso existentes, crearánse outras novas para permitir o tránsito de persoas con movilidade reducida. Unha das cales conducirá a to icónico piñeiro situado nas inmediacións, con magníficas vistas cara ao Parque Natural de Corrubedo. Ademais, crearánse dúas prazas de aparcamento adaptadas a minus válidos. A actuación está sendo executada por Sonense de Granitos SL, comporta un investimento de 47.795 euros. Están confinanciadas pola Consellería de Cultura e Turismo de Asunta.